Ola, boas tardes a todos. Imos celebrar a sesión plenaria desta corporación, sendo agora as 20 horas, iniciamos, pois, baixo a miña presidencia. Estamos concelleiros do Partido Popular, Luis Insolago, Susana Rodríguez Lemía, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva, Manuel Canosa Trillo, por Alternativa dos Veciños, Francisco Martínez Traba, Francisco Antonio Lestón Redonda, por PSOE de Partido Socialista, José Martínez Suárez, Alexandre Domínguez Lado, polo BNG, Teresa Fernández Martínez, actúa secretario interventor, que é da Plaza, Marcos Vázquez Campaña. Iniciamos, pois, ca orde do día. Proposta de aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior, que foi o 3 de abril de 2025. Hai intervencións? Procedemos, pois, a votar. Votos a favor? Seguimos, pois, o punto 2. Ditame sobre proposta de acordo plenario para aprobación de ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernoita de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas. Paso a ler a proposta da alcaldía, xa que vos fui, tedes toda a documentación, tedes a ordenanza, todos os informes preceptivos. Entón digo, vista a proposta da alcaldía de data 4 de decembro de 2024, pola que se dispón que en aplicación do artigo 133 da Lei 39/2015 se publique a providencia no portal web e no tabuleiro de anuncios do Concello para realizar o trámite de consulta pública para recabar a opinión dos suxeitos e das organizacións máis representativas durante o período de 20 días hábiles, vista a publicación en data 5 de decembro de 2024 na sede electrónica e na páxina web do Concello de Fisterra do anuncio de consulta pública para recabar a opinión dos suxeitos e das organizacións máis representativas durante o período de 20 días hábiles, visto o borrador de ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernoita de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas asinado pola alcaldía en data 19 de febreiro de 2025, vista a providencia da alcaldía de data 19 de febreiro de 2025 pola que se dispón en aplicación do artigo 133.2 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedemento administrativo común das administracións públicas, por providencia da alcaldía iniciouse o trámite de audiencia aos cidadáns afectados e así recabar cantas aportacións adicionais poderán facer outras persoas ou entidades relativo ao borrador da ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernoita de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas. Vista a publicación en data 19 de febreiro de 2025 de dita providencia, xunto co texto do borrador da ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernoita de autocaravanas, vehículos de tipo camper e caravanas no portal web e na sede electrónica do Concello de Fisterra durante un período de 20 días hábiles, visto o certificado de Secretaría de Intervención de non presentación por rexistro de ningún escrito por parte de persoa ou entidade de data 9 de 5 de 2025, tendo en conta a providencia da alcaldía de data 15 de maio de 2025 pola que dispón continuar a tramitación do expediente para proceder á aprobación provisional da ordenanza municipal reguladora e ordenanza municipal reguladora da protección dos camiños e vías públicas municipais do Concello de Fisterra, visto o informe de Secretaría de Intervención de data 15 de maio de 2025, visto canto antecede, considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación polo Pleno de conformidade cos artigos 22.2d e 49 da Lei 7/1975 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. Por ello, propoño primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza municipal reguladora do estacionamento e pernoita de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas do Concello de Fisterra, a cal figura como documento anexo no expediente. Segundo, someter dita ordenanza municipal á información pública e a audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia e tabuleiro de anuncios do Concello, así como no portal de transparencia e na sede electrónica do Concello, polo plazo de 30 días
para que poidan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola corporación. Terceiro, de non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarse aprobada definitivamente. Intervencións? Bueno, o primeiro de todo, unha ordenanza é unha lei municipal que se trae aquí, se somete a votación e se aproba, é para que se aplique. Digo porque temos varias ordenanzas que non se están aplicando. Por exemplo, a de contaminación acústica co tema dos chatarreiros. É repetitivo, pero é que non se están aplicando as ordenanzas. Entón, eu quero facer unha pregunta. Se se traen aquí unhas ordenanzas e serán votadas favorablemente, é dicir, apróbanse, vanse levar a cabo, vanse cumprir. Con esa intención se traen aquí para darle cumprimento. É que é moi importante, porque as que están aprobadas non se están aplicando. Entón, pero mire, se usted ao incumprimento da ordenanza esa de ruidos, bueno, nomeou esa, si é porque nos domingos non lle damos o asalto aos chatarreiros, non temos efectivos aquí. É por máis motivos. No outro todo se dá cumprimento, no que é imposible, é imposible. É que en Diesa di outras ordenanzas que se están incumplindo. Bueno, pois a intención é de facela cumplir, claro que sí, para eso se trae. Bueno, esperemos. Vale. No tocante ao que é a temática da ordenanza que se trae para a súa votación, nos creemos que é unha ordenanza que a súa temática é necesario facer unha regulación do que é todo o proceso de caravanas, non? E máis, non é que nos consideremos, é que é así, non se pode dicir que non, á vista de que todos os veranos temos o típico caos en calquer sitio de Fisterra por este motivo. O que sí, o que observamos é que esta ordenanza é moi xenérica. É dicir, esta ordenanza propónse a votación no pleno de Laxe, de Corcubión, de calquer municipio veciño, non nombra Fisterra nin unha sola vez. É dicir, é como se fose defínennos o que é unha autocaravana, defínennos o que é un autocaravanista, o que é un estacionamento, pero aquí non reflexa en ningún momento cales son os espazos habilitados para estacionar, cales son os puntos de vaciado que teñen estes autocaravanistas, onde están sinalizados. O sea, isto é como un manual teórico, pode ser un principio, pero non, o sea, isto vai se aplicar, porque isto directamente é moi similar á normativa de tráfico. É dicir, para multar porque non está aparcado, aplícase a normativa de tráfico e xa está. Mire usted, esa é unha normativa, claro que é xenérica, que define, é a ferramenta que vamos a utilizar. Nós tamén temos o Código Penal, e o Código Penal é o mismo para todas as comunidades. Non é específico para aquí ou para lá ou para esta comunidade ou para esta outra. Son ferramentas, son normativas xenéricas que son imprescindibles para logo un desarrollo. Nos aquí, unha vez que isto este aprobado, que é unha norma marco do Concello, pois logo claro que temos que desarrollar e acordar cales son os espacios que destinamos para isto. Nos plantexamos, eu personalmente, cando nos reunimos, desto xa falamos fai tempo, o que eu dicía era que eu creo que o procedimento lóxico é establecer un marco e despois, pois aquí, que na ordenanza, o xeito de posibles modificacións futuras ou do que sexa, haxa este tipo de cousas que aquí se están tallando, polo menos un principio, porque, por exemplo, na prensa hai máis información hoxe na prensa dicindo 3 espazos, un privado e 2 públicos, que o que aquí hai. É que eso é o que é un pouco, non sei, eu vexo o procedimento ao revés. Regúlanse as áreas, márcanse, sinalízase, márcanse os puntos de vaciados. Este documento revístenos a nós da legalidade que necesitamos para determinar esos espacios. Eso para determinar esos espacios. Este é o inicio. É necesario para iso. E toda norma ten despois un reglamento que a desarrolla. Pois esta é unha norma, marco para nós. E logo teremos que decidir os espacios que o mellor un ano son uns e o ano seguinte son outros, porque convén. Entonces, pero a norma é a que, se sale aprobada,
A norma que será está, a norma que é a está, norma marco, a que nos vai a guiar a norma, para ter eses espacios, para sancionar, para a norma que está proveer esos aquí, servicios que lle fan falta a esos a norma que espacios. está aquí xa se pode, todo o que di aquí xa se pode facer co regulamento de tráfico. Non fai falta, digamos, aprobar isto para que se leve a cabo eso, todo. E de todas formas, No, pero nós aquí traemos unhas sancións específicas para esta ordenanza. Bueno, usted está moi libre de pensar así no o que pensa. de pensar, non, é un pouco pues, desarrollar un marco teórico, é dicir, é que a mí o que me choca que estamos traendo o único momento no que non me Fisterra é no título. Despois, aquí non vexo, é algo... Porque a norma non di... No, sabes o que me temo eu é que isto é algo que queda no periódico e que vai quedar en papel molhado. Non se precipite os acontecementos. Por eso é o... Xa se verá. Unha vez que pase eso, que usted dice, sí. xa o manifesta. Créeme que sí. Ahora sí, si ve isto axeitado para Fisterra. De todas formas, eso, o que é a temática, o que é a necesidade da regulación, sí que hablemos. Por eso, nós non vamos a poñer ningún pero ao que isto se poda levar a cabo se de verdade se leva a cabo. Non vamos a votar favorablemente porque para nos está incompleto. Isto está a medio facer e creo que para conseguir o voto favorable dun grupo do noso que debería rematarse e facer unha ordenanza axeitada a Fisterra. Bueno, nós nunca lle cerramos a porta, non lle pechamos a porta que vostede trouxera ou o seu grupo trouxera unha proposta, pero é no goberno, pero dá traballo facela. É no goberno. Pero agora está o dicindo. É no goberno, é ti pediste a mí. A todos os grupos, as propostas que teñades se recollen. Mañá vou ás 9 non. Vou ás 10. Non me diga Vou agora. ás 10 e fago o seu traballo. E depois tamén abro a oficina de turismo. Non, pero... Bueno, usted cas súas divagacións. Ten algo máis que dicir? Divagacións. Divagacións non dixo. Dixen divagacións. Divaga usted a veces. Ten algo máis que dicir? Finaliza a intervención. Vale. Máis intervencións? Bueno, como ben decía a alcaldesa, esta ordenanza é un primeiro paso. É un primeiro paso, pero fundamental. Eu falo por alternativa dos vecinos, se non me molesta. Se me molesta, non falo. No, sí, falo. Pero, como usted queira, que non falo. Vale. É que a veces estáse mellor calado que falar demais. Hai que pensar un poquinho antes de falar das cousas. Vamos a falar por alternativa dos vecinos, se non permite. Decir a que explicou ben a alcaldesa de Fisterra, este é un primeiro paso, é un paso fundamental, porque sin isto non podemos determinar as áreas nas que só podrán aparcar as autocaravanas e os camper e as furgonetas deste tipo, donde neses aparcamentos que se determinen non podrán estacionar vehículos normales, nin motocicletas, etc. Determinará tamén onde podremos poñer as zonas de servicios para estes colectivos. Sin esta ordenanza, todo eso non se podría fazer. Entonces, é o primeiro paso fundamental para isto. Usted pode opinar o contrario, pero nós opinamos desta maneira. Non é opinar, é o que é. Bueno, para usted é unha verdade, para mí é unha opinión. E a miña é unha opinión. É o que nós opinamos, creemos que é fundamental este primeiro paso para logo seguir avanzando. É algo objetivo, non é unha opinión, non é unha... A súa objetividade non é absoluta, non é de todos, é a súa. Vale, sí, outro. Entonces a opinión, bueno, é moi válida, pero igual que a de todos os demais. Intervencións? Bueno, o tema da ordenanza de autocaravanas é un tema vello, porque, a mellor, falando hoxe como estamos, parece que é un tema novo e non é así. Realmente isto é un problema que surxiu xa no período posterior á pandemia, que foi cando máis se notou este tipo de
de modalidade de movimento da xente que facía turismo, e foi daquela cando os concellos nos empezamos a preocupar polos problemas que podía acarrear e que estaban xa acarreando este tipo de actividade, non? Por eso, a propia FEAM reuniu a todos os concellos, que quixeron ir, evidentemente, daquela, pues bueno, se tocaba que estaba eu aquí, de alcalde foi eu, para tratar de elaborar precisamente unha ordenanza. Esa ordenanza tivera certa uniformidade, polo menos estructuralmente, non? Porque non podemos facer unha ordenanza totalmente diferente para aquí e outra ordenanza totalmente diferente para outro sitio. As ordenanzas deste tipo, en general, na súa estructura, parecense moito todas. Tamén é verdad que naquelas reunións quedou moi claro que o que se iban a elaborar eran documentos un tanto genéricos, en principio, e despois cada concello, evidentemente, tenía que adaptalo ás súas propias características, facer consultas, eu que sei, pues, a propia Policía Municipal que teñamos, sobre cousas que podan aportar, non? Porque non todos os concellos somos iguales, non? De aí nacer todo isto, ainda que hai xente que diga non. De aí nacer todo isto, non? Entonces, nós que xa estuvemos traballando neso, non? Nós realmente non chegamos a poñerla para adiante por diversas razóns, pero foi unha ordenanza que xa existía, xa estaba aquí no Concello, por lo menos un borrador dela, non? Entonces, a necesidade de tela seguimos tendo a nós tamén, seguimos estando na mesma idea de que é algo moi necesario, independientemente de que as ordenanzas, unha vez que empecen a rodar, sempre vamos a ver cousas, detalles, que o mellor teñamos que ir correxindo, variando, non? Pero eso é habitual. O importante, pois, é iso, dar este primeiro paso e ter un documento sobre o que empezar a traballar e sobre o que empezar a regular, a veces máis que nada non decirle a xente onde pode estar, sino decirle a xente onde non debe estar, non? Así que, en principio, nós votaremos a favor da ordenanza. Bueno, o BNG, como xa sabedes, pois vai a apoiar a aprobación da ordenanza. Ademais, eu penso que en casi todos os plenos que o BNG sempre recordou de que, porque xa digo, penso que ben tarde, pero bueno, máis vale tarde que nunca. E en ese caso, tanto esta ordenanza, como xa dicía o portavoz do PSOE, esta, máis a do camiños forestais, eran dúas ordenanzas, dous borradores que xa quedaron aí, non sei se, creo que xa preguntara eu en outro pleno se había alguna modificación, pero bueno, o importante é que ese documento exista, que este aí, pois para ir mellorando e bueno, para hai en varias zonas do Concello que hai persoas que están vivindo nas caravanas dende fai meses, non solamente teñen a caravana, sino que sacan un mobiliario fora, toldos, mesas, e están facendo, bueno, e entón iso hai que regularlo de alguma maneira, e por iso pensamos que a ordenanza é necesaria pues, para actuar de alguma maneira, non? Nada máis. Procedemos, pois, a votación. Votos a favor? Abstencións?
Continuamos, pois. Punto 3. Ditame sobre proposta de acordo plenario para a aprobación da Ordenanza Municipal Reguladora da protección dos camiños e vías públicas municipais do Concello de Fisterra. Vou a ler a proposta da alcaldía simplemente porque xa todos tedes a ordenanza e demais informes preceptivos. Como moi largo, pois paso a proposta da alcaldía. Vista a providencia da alcaldía de data 7 de xaneiro de 2025 pola que se dispón que en aplicación do artigo 133 da Lei 39/2015 se publique dita providencia no portal web e no tabuleiro de anuncios do Concello para realizar un trámite de consulta pública para recabar a opinión dos suxeitos e das organizacións máis representativas durante un período de 20 días hábiles para a redacción dunha ordenanza municipal reguladora da protección dos camiños e vías públicas municipais do Concello de Fisterra, vista a publicación en data 8 de xaneiro de 2025 na sede electrónica e a páxina web do Concello de Fisterra do anuncio de consulta pública para recabar a opinión dos suxeitos e das organizacións máis representativas durante o período de 20 días hábiles, visto o borrador de Ordenanza Municipal Reguladora e Ordenanza Municipal Reguladora da Protección dos Camiños e Vías Públicas Municipais do Concello de Fisterra, asinada pola Alcaldía en data 19 de febreiro de 2025, vista a providencia de Alcaldía de data 19 de febreiro de 2025, pola que se dispón en aplicación do artigo 133.2 da Lei 39/2015. Por providencia da Alcaldía iniciouse o trámite de audiencia aos cidadáns afectados e así recabar cantas aportacións adicionais poderán facer outras persoas ou entidades relativo ao borrador da ordenanza que nos ocupa. Vista a publicación en data 19 de febreiro de 2025 de dita providencia, xunto co texto do borrador da ordenanza no portal web e na sede electrónica do Concello de Fisterra durante un período de 20 días hábiles, visto o certificado de Secretaría de Intervención de non presentación por rexistro de ningún escrito por parte de persoa ou entidade de data 9 de maio de 2025, tendo en conta a providencia da Alcaldía de data 15 de maio de 2025 por que dispón continuar a tramitación do expediente para proceder á aprobación provisional desta ordenanza, visto o informe de Secretaría de Intervención de data 15 de maio de 2025, visto todo o canto antecede, considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación polo Pleno de conformidade cos artigos 22.2d e 49 da Lei 7/1985 reguladora das bases do réxime local. Por elo, esta alcaldía propón, primeiro, aprobar inicialmente a Ordenanza Municipal Reguladora da Protección dos Camiños e Vías Públicas Municipais do Concello de Fisterra, a cal figura como documento anexo no expediente. Segundo, someter dita ordenanza municipal a información pública e a audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da provincia e tabuleiro de anuncios do Concello, así como no portal de transparencia e na sede electrónica do Concello, por o plazo de 30 días para que poida presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola corporación. Terceiro, de non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarase aprobada definitivamente. Intervencións? Bueno, nesta ordenanza, pois, nós estamos a favor de que haxa unha normativa municipal reguladora da protección dos camiños e vías de titularidade municipal e que estamos un pouco que, digamos, que se protexa, non, da actividade que, evidentemente, teñen que levar a cabo nos montes, nas leiras, pois este tipo de empresas que explotan todo o que é a corta de madeira, etc. A moción vémola prácticamente na súa totalidade desde o noso punto de vista correcta, aceptable, pero hai unha cousa que creemos que habría que corrixir. Explico. O artigo 6, que é o que fai referencia ás garantías que teñen que depositar as empresas madeireiras no Concello
comparando, o sea, falando co sector, con cada unha das empresas aquí no noso municipio, e comparando cos ordenanzas similares que existen en outros concellos da zona, vemos que estas garantías que se piden depositar as empresas no concello que son excesivamente altas. Por poner un exemplo, en C, o que artigo 6, o apartado de por todas as operacións de corta ou saca a realizar ao longo do ano natural vehículos pesan un máximo autorizado igual ou maior a 16 toneladas, o que en C anda nun depósito de 1.800, outro comentoume 3.000, bueno, andamos en cantidades máis ou menos similares. Aquí estamos exigindo que depositen 16.800, que é unha cantidade moi alta. Vale, isto, que é unha cantidade moi alta, ten varias consecuencias. Unha é perjudicial para estas empresas, porque teñen que dispoñer de importantes fondos, ou ir ao banco se non disponen deles, a conseguir o aval, con a súa consecuencia do gasto bancario, non? E consecuencias tamén para o que é os propietarios das fincas, montes, labregos, como se lle quere chamar. Por que? Porque as reunións que tuve cas empresas de aquí, moitos dixeronme que con estes avais, con estas garantías tan altas, que podían incluso deixar de facer actuacións aquí. Por que? Pois porque o mellor nun monte son 5.000 euros e aquí consiguen 5.000 euros ganan e aquí a actuación, a fianza depositar son 4.200. Eso por un lado. Que pasa? Pode ser tamén o caso de que vayan a realizar o que é a actuación, que vayan a cortar a madeira, e claro, pero nos os costes temos que sacar de un sitio. Entonces o prezo da madeira, se valía 10, pois con isto, como temos máis gastos, vai valer 8. Co cual, o que se ve perxudicado non é só as empresas que estáse dificultando a tarea con uns avais tan altos. Repito que o contido da moción, o sea, o que é a protección dos camiños, ven moi correcto. Entón, estas casuísticas podense dar. É unha ordenanza, é unha lei que hai que aplicar e que se entende que se vai aplicar. Entón, nós o que propoñemos, vendo a moción enteramente, salvo isto, ben o tema da comunicación previa, co reportaxe fotográfico, etc. O que propoñemos é deixar sobre a mesa e traer para o próximo pleno cunhas garantías máis axeitadas ao que a contorna e a realidade das empresas e tamén para que? Pois para non perxudicar tanto as propias empresas como tamén os propietarios de montes e fincas que van ter dificultades a hora de encontrar quen lles paga as actuacións ou incluso o precio do seu produto é probable que se reduzca. Entón, nos propoñemos eso. Insisto, o contido da moción e o que é a regulación ben correcto, salvo esa puntualización. Pois mire, non sei de que data a ordenanza de C, xa, pero bueno, comparou os precios, non sei de cando data. Eu penso que xa ten uns anos, en calquer momento actualizará, porque hoxe con 2.700 euros, por exemplo, que temos aquí por operación de corta, nos temos gastado máis para arreglar camiños e logo volver a ter que arreglalos o mes seguinte, porque volveron a cortar ese camiño. Entonces, nos o que se queremos salvar, nos estamos cos madeireiros, como non vamos a estar. É un sector importante para nós, mas na Costa da Morte temos 4 ou 5 empresas, é un sector moi importante para nós. E queremos que teña beneficios, pero para nós é un elevado coste eses camiños arreglados por conta do Concello, porque non é calquera arreglos. Entonces, con isto garantizamos unha empresa por todas as operacións de corta durante un ano inteiro, son 16.800 euros, que ven sendo algo máis de 1.500, ainda non, por mes. E logo teñen para a corta específica, que,
non deixa de ser un aval, que eles por este aval non sei o que lle pode costar a unha empresa un aval de 10.000 euros, pero o mellor 90 euros ao mes. Más ou menos sobre 17.000, uns 1.800 O ano. de gasto bancario. O ano. Pero Claro, se dos ao mes ainda non son 100 euros, sabes? Bueno, sí, a ver. Quero dicir, para eles é un coste, sí, porque alguén que o facía sin pagar nada, nin ter obligación de ningún tipo de aval, agora pedirlo, pois eu reconozco que, bueno, claro que sí, pero o beneficio que esta ordenanza pode dar aos camiños do Concello é moito. Sí, que vemos ben, que estamos de acordo. O que pasa que podemos ver no peligro de que a xente que ten as propiedades vayan a chamar a madeireiro e non teñen con quen contar. Hai que ter en conta tamén. Pero non sei, eu contigo a moción vexo ben. Bueno, pero nós propoñemos rebaixar algo as cantidades porque parecennos bastante excesivas, porque hai que comparalo tamén co que cobran, o sea, co que pagan, co que depositan ao redor, porque se ao redor depositan as cantidades tan reducidas, aquí tan amplios, non é nos que pasamos aquí. Mire, non sei todo este proceso que xa ve usted que hai dous trámites de audiencia, un primeiro no que se dá a conocer a intención da corporación de aprobar de iniciar os trámites desta ordenanza. Houve un período de exposición de 20 días, non houve, logo se publicou o texto da ordenanza, tampouco tuvemos alegacións, nin consultas, nin por parte de madeireiros, nin de veciños, nin tampouco vosa, nin tampouco de ningún membro desta corporación. Entonces, bueno, eu penso que ese traballo se deberá haber realizado, esas consultas ou porta por porta aos madeireiros se deberá haber realizado con anterioridade, porque non se hubiera habido sobre a mesa nese trámite. E, bueno, o mellor, nos isto xa o propusemos desde o primeiro momento. Vostede, cando falamos desta ordenanza xunto cada outra, dixemos que falaba con eles. Sí, para esta ordenanza falamos no ano 2000, ao pouco de chegar. Sí, no verano, do 2023. Sí, vale, sí, entramos en xuño, pois non sei se era verano ou era outubro ou novembro, non me recordo. Aquí nesta sala falamos deso e xa lle fixemos chegar a nosa... Houve documentos que foi esta semana. Houve moitos que non sabían, pero, bueno, independentemente deso, están convocados e non van, é outra cousa. Pero... Non, creo que aquela reunión viñeran todos. Os de Fisterra, Os de Fisterra viñeran todos. Algún ven físicamente e ven a cónyuxe tamén. O que sí que ao parecer que se lle comentou que sí que se iban a baixar estes precios, estas garantías. Bueno, eu non recordo seguramente non propuxeron o trámite de audiencia, non reclamaron nada porque andan o seu traballo, non sequera saben os procedimentos, nada. Eles, de feito, cando falei, dixen para se someter a votación, non sabían que se iba a levar a pleno, non sabían nada. Para eles é algo que quedou atrás, como quedan algunhas cousas. Entón, nós non estamos votando, é dicir, non estamos tirando para atrás eso, simplemente estamos pedindo que se deixe sobre a mesa, traídos no propio, ou para a semana, con un recálculo novo das garantías. E apróbase sen causar un perxuicio, non só para eles, insisto, tamén para os propietarios das fincas que se poden ver entre crucijada de que non teñen como vender o produto. Bueno, non digo a súa opinión, é moi respetable, pero, bueno, nos facemos cargo dos arreglos do camiño, é moi gravoso para nós, cando despois tampouco hai ninguna consideración a maneira de atacar, é dicir, mirade isto, como está, como permitides isto, como hai que atacar de alguma maneira as cousas e hai que facerlle fronte. Non consiste en atacar ou non, é simplemente con ordenanza que teñen uns abaixos xustos, eles teñen... Pero cal é o xusto? Bueno, usted xa propoñerá o importe que é xusto para vostede, se non sale aprobada hoxe, esa se irá falando. Xa me cortas, xa non que dicir. Non que sea un importe xusto, un importe axeitado, non? A ver, depositar desde 7.000 euros
Para ter aí Non. 17.000 aquí. Non é depositar 17.000, hoxe ninguén deposita 17.000. Na lonxa piden avales para ir a comprar o peixe e non lle piden que depositen, non sei se é de 3.000, de 6.000, de 12.000, non, o que sexa. Van á entidade bancaria e tramitan o correspondente aval, e algúns, depende da súa solvencia, salen un aval a 30 euros o mes, a outros non, porque, bueno, os bancos son así. Non é dicir, tráigame usted 16.700. Eso xa lo sabe. Sí, porque nós na reunión que tuvemos aquí, eles estaban de acordo, incluso tamén aquí veñen a cortar madereiros de fora que tamén deixan como deixan, e eles tamén se queixaban. É xente que vive entre nós e que disfruta tamén dos camiños de outra maneira. Por eso fai para a ordenanza. Nos insistimos nese planteamento. Moi ben, pois recollido queda. Intervencións máis? Si podo intervir por alternativa dos veciños. Bueno, esta ordenanza, a ver, nos, como dicía a alcaldesa, xa tuvemos unha reunión hai algo máis de un ano cos madereiros, planteamos a nosa intención, todos estuveron de acordo en que era algo necesario. Logo non volvemos a ter outra reunión, a verdade é que non, pero eles sabían que a ordenanza estaba publicada. Eu personalmente que me falo, con todos non, porque non me coincide, pero que a inmensa maioría semanalmente vexos, ningún me fixo chegar ningún reparo. Ningún me fixo chegar. Logo, isto que di usted de 16.800 euros, bueno, é para vehículos maiores de 16 toneladas. Para menores de 16 toneladas é de 10.800, que xa é unha cantidad considerablemente inferior. Por lo que me informei, suelen utilizar de máis de 16. Non son ningún experto, desconhezo todo. Bueno, eu, amigos meus que andan na saca da madeira, de menos. E logo creo que tamén hai madeireiros que teñen vehículos de gran tonelaje que serán de máis, pero eu creo que os menos serán os de máis de 16 toneladas, creo eu, E de feito, non xa che digo, non tuvemos ningún reparo, ni ninguna suxerencia, nada de nada de nada. Entonces eu creo que isto pues, está correcto, parece a mí. E se non estuvese, pues, tamén estamos abertos. Pero hasta agora non nos fixeron chegar. Non nos fixeron chegar. Porque mellor, a mí dixeron algúns que estaban pendientes de que se rebaixara, que se lle dixo que se iba a rebaixar. Non sei, desconozco. Ningún nos dixo a nós nada en absoluto. Nada en absoluto. Eu fago planteamento. A mí non menos, Aquí está outra parte do goberno. Entón, eu creo que o correcto é que siga adiante, xa que non houve ninguna alegación e ninguén dixo nada ao respecto. Continúan as intervencións? Bueno, está máis que visto que a ordenanza é algo que facía falta, non? Nós no goberno anterior tamén tiñamos xa algún borrador para facela, porque era algo que a xente pedía que calquera que anduvera un pouco polos montes se daba conta de que se estaba facendo verdadeiras aberracións que despois, claro, temos que pagar entre todos, non? Si o principal problema son as cantidades, creo que nos queda outra época de poder facer as alegacións que se queiran sobre as cousas que aparecen na balanza. De todas formas, entendo que as cantidades saldrán de algún estudio técnico, máis que nada, non? É verdad que hoxe a obra pública e a privada tamén, non? Está moi cara. Temos que ter en conta que non podemos enfocar o aval como coller o que dicía antes a alcaldesa, non? Coller os cartos e poñerlos aí encima da mesa. Non se trata de eso. Entonces, non é un efecto directo sobre a empresa. A empresa solamente terá ese efecto si non cumpre co que se estipulou e de aí se derivan unhas reparacións, uns cambios, os traballos que haxa que facer. Se non é así, a empresa o único que lle costou foi o coste ese mensual do
entendo que están de acordo con facelo, por eso eu realmente non lle vexo maior problema a ordenanza, ao contrario, é unha necesidade que temos que ter, e a parte eu creo que era algo necesario desde o punto de vista disuasorio tamén, non? Porque non é igual ir ao monte facer o que queira sabendo que non che vai pasar nada que ir ao monte facer o que queira sabendo que as consecuencias pois poden ser económicas. Entonces xa temos que pensar as cousas de outra maneira. O mellor dos efectos que ten a ordenanza pois é que a xente cada vez que vai ao monte a traballar o faga con sentidillo, como se diría aquí entre nós, non? Nós, en principio, non temos ningún problema para aprobar a ordenanza. Teresa. Sí, bueno, nós xa sabedes que igual que a ordenanza de caravanas era a dos camiños tamén forestais, e entón está claro que vamos a apoiar. Ademais, dentro da documentación, vemos que os informes técnicos teñen a súa aprobación, e se, como estás dicindo, tamén tedes a aprobación, tuvedes xuntanzas co sector, e que, bueno, que en principio están de acordo, non hai moito máis que decir. Sempre foi iniciativa e proposta por parte do noso grupo de que esas dúas ordenanzas, en que sean tarde, que por fin se leven adiante. Nada máis. Moi ben, procedemos pois a votar. Votos a favor? Abstencións? Vale, continuamos co seguinte punto do orde do día, o número 4, ditame sobre proposta de acordo plenario para a aprobación da modificación orzamentaria 9/2025 na modalidade de transferencia de créditos. Bueno, pois a proposta de alcaldía propoñemos unha disminución nunha partida presupostaria para aumentala en outras dúas. Entonces, bueno, a obra do mercado cultural que cando nos chegamos acollemos con o proxecto e con unha subvención nominativa da Diputación de 200.000 euros, e así se iniciou, se adxudicou e se licitou con estos números e ca partida e ca retención de crédito pertinente. Pero no proceso da obra pois solicitamos unha subvención á Xunta de Galicia, unha subvención que era claro que non pediran que a obra non estuvera iniciada, pero non era condición. Entonces, bueno, chamamos para saber se iso era así ou había algún erro. Xo, non, pois non está no redactado, entón, pois é así, non se pide, non se vai a controlar iso, que non este rematada. Nos estábamos nun proceso bastante avanzado. E concedémonola. Entonces, a Xunta de Galicia concediu 256.567,06 euros. Co cal, eso, bueno, pois deixounos respirar bastante, acabamos a obra, eso sufriu tamén un incremento, acabou a obra do mercado, xa temos toda pagada, en esa partida, ese exceso que queda aí, porque a aportación municipal pois disminuiu ao haber esa subvención, a partida é a 453.60911, como vedes na documentación, pois solicitamos sacar, transferir de esa partida 75.000 euros para metela, aplicalas noutras dúas partidas que si están faltas de fondos, están escasas. Unha é a partida 231.22706 por importe de 25.000 euros, que sería para atender servicios sociales, para atender o SAF, iría para pagos do SAF, e outra para a partida de gastos xerais, iría por importe de 50.000 euros.
Entonces, esta transferencia de importe saldrían 75.000 dunha partida e irían para dúas. A unha 25.000 e outra 50.000 para poder facer fronte a, un caso a gastos xerais de facturas A que existen e noutro a SAF que tamén xa temos facturas que difíciles de soportar. Non sei se tedes alguna pregunta, intervencións. É unha modificación de crédito para pagar o servicio de axuda no fogar, a empresa que se encarga de facer o servicio cando non hai disponibilidade de traballadores, non están de baixo algunhas, sí. Bueno, e despois hai facturas que hai que pagar con traballos xa realizados, entonces temas económicos vamos a ter decisión do goberno como realizar o manejo. Bueno, no, aquí está ben explicado por parte da alcaldesa, non teño nada que decir. Bueno, é normal que tocando a lotería o Concello con eses cartos, estando nun sitio onde non se podan utilizar, pois haberá que cambiarlos de sitio para que estén nun sitio onde se podan utilizar, que ao final son cartos de todos e hai que gastalos pois, en beneficio de todos. Evidentemente, hai moita factura que pagar, alguna delas xa poste aí, quedan outros 50.000 que para moito tampouco non van a dar. Así que, bueno, intente emplealos ben, eso sí, se ten dúdas pregúnteme a mí. Pero bueno, nos vamos a aprobar ya a modificación. Bueno, nós xa na xunta informativa xa temos o noso apoio e ademais xa se preguntou, neste caso xa nos confirmou o secretario que esta partida que se podía utilizar para outras facturas ou outros pagos. Así que nós vamos a apoiar a proposta. Procedemos pois a votación. Votos a favor? Abstencións? Continuamos, pois. Co punto 5. Ditame sobre proposta de acordo plenario para aprobación do proxecto modificado da obra pavimentación do viario Obispo Castro de Duio. Ben, aquí temos que dicir que esta obra, pavimentación do viario Obispo Castro de Duio, con un orzamento inicial de contrata de importe 65.665,26 euros, foi incluído no plan complementario do ano 2024 do POS. Nos demos conta de que os importes habían quedado por debaixo do precio do mercado. Entonces, vista a necesidade de introducir modificacións no proxecto aprobado inicialmente pola revisión e actualización da man de obra e do aglomerado do proxecto, que sufriu unha variación no tempo de tramitación do expediente, non varía nin o ámbito do mesmo nin as restantes condicións do proxecto, polo cal se redacta o proxecto modificado da obra pavimentación do viario Obispo Castro de Duio cun orzamento de contrata por importe de 78.789,03 euros, o cal figura no expediente. Vista a comunicación complementaria da Diputación Provincial ao Concello sobre a documentación relativa a esta obra de data 20 de maio de 2025 e o abeiro de esta alcaldía propón ao Pleno aprobar o proxecto modificado da obra pavimentación do viario Obispo Castro de Duio con un orzamento de contrata por importe de 78.789,03 euros. É preceptivo, así non lo fixo ver o secretario, que viñera, ainda que esta obra foi aprobada no Pleno cando se aprobou o POS, ou haber esta modificación de importe,
pois se considerou preceptivo, aínda que a Diputación non. A Diputación dixo que podía aprobarlo eu, pero o secretario considerou que era para haber sido inicialmente aprobada por pleno, que debería traerse ao pleno para ratificar ou aprobar esta modificación. Así o fago na miña proposta, traigo o pleno, tedes o proxecto novo, bueno, abro agora o turno de intervención se queredes facer alguna. Ahora sí, nos vamos a votar a favor, claro, eso é unha obra do COS, como ben dixestes, tense que levar a cabo, e para que non suceda o mismo que sucede co tema da cartera de padrís e a de Sardiñeiro, pois para non demorar máis tempo que se poda facer, pois a actuación, pois votamos a favor para que non quede vacante, como quedou a outra, non? Sí, bueno, correcto. Como ben decía ahora Luís, isto é unha modificación que ven, esta precisamente ven a raíz de que o firme Sardiñeiro e Padrís quedou vacante, quedou deserto, non se presentou ninguén. Aí foi cando decidimos revisar todos os proxectos e este tamén carecía de precios actualizados. Este é un proxecto que foi rescatado no anterior goberno. Bueno, non era moi antigo, pero suficientemente antigo como para que os precios cambiaran sustancialmente. Entón, actualizas os precios, traes o pleno, e se o pleno o estima oportuno, aprobase esta modificación. Pois sí, efectivamente, esta era unha obra que xa tiñamos nós prevista. Isto traeme recordos de épocas bastante máis complicadas que nos sucederon a nos no goberno, cando se empezou a guerra Rusia-Ucrania, que se empezaron a disparar os precios de todos os produtos habidos e por haber, e nós cos proxectos encima da mesa, non? Sobre todo, o que máis nos afectou foi no pabellón polideportivo. Tiñamos xa listo para licitar e tuvemos que, ante o medo, ese medo de que quede deserto, que o único que fai é retrasar ainda máis a ejecución das obras que son necesarias, pois tamén fixemos o mismo, evidentemente. Collemos o proxecto e mandámoslo revisar, actualizar os precios para poder sacalos con unha mínima garantía de que se adjudicara de alguna forma. E ainda así, nunca estuvemos seguros hasta o final de que se presentara alguén, non? E non foi tampouco que foran moitas empresas, que non pasaron de 3. Entón, hai que facer o mismo. Entonces, son cousas que, debido ao paso do tempo, ou a determinadas circunstancias, como pudo ser aquela, pois pasan. Entonces, si podemos evitar que eso afecte no tempo da realización da obra, pois hai que actuar en consecuencia e cortar de raíz e intentar que ese presupuesto sea posible para que se presenten as empresas e se poda licitar. Nos vamos a aprobar, evidentemente. Sí, bueno, nos tamén, e, bueno, decir que hasta nas casas, a veces sempre hai que facer modificacións por, bueno, pues por as subas dos precios dos materiais, ou de que parecenos normal esa modificación que se fixo, e, bueno, vamos a aprobar o presuposto porque xa o deixamos tamén na comisión informativa, que xa queremos aprobar. Procedemos pois á votación. Votos a favor? Abstencións? Vamos agora co punto 6, que é o turno para as mocións de grupos políticos. Temos 3 mocións.
Vamos coa primeira, que presenta Luis Manuel Insualago, polo Partido Popular, a moción do Partido Popular sobre o financiamento do sistema de atención á dependencia. Dolle paso, pois, a este voceiro. O Grupo Municipal Popular de Fisterra, conforme ao previsto no Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, se leva ao pleno a seguinte moción, exposición de motivos. A Unión Europea é a rexión máis envelhecida do mundo e a tendencia actual apunta que cada vez o será máis. Dentro dela hai varias rexións nas que se agudiza especialmente esta situación. Unha é Galicia, onde as persoas maiores de 65 anos xa representan máis dunha cuarta parte do total da poboación. Como é lógico, este envellecemento poblacional tradúcese nun incremento da cidadanía en idade dependente, que necesita e demanda asistencia para realizar actividades básicas da vida cotiá. A atención a este colectivo de poboación convértese nun reto para todos os poderes públicos e requiere unha resposta firme e adaptada ao modelo actual da nosa sociedade. Para dar resposta a esta situación, aprobouse cunha amplia maioría a Lei Estatal 39/2006 do 14 de decembro de promoción da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, que xurde co obxectivo de regular as condicións para garantir a igualdade no exercicio do dereito dos cidadáns á promoción da autonomía personal e a atención ás persoas en situación de dependencia mediante a creación do sistema para a autonomía e a atención á dependencia, coa colaboración e participación de todas as administracións. Este é un marco normativo aprobado hai preto de 20 anos no que se recollen os dereitos dos cidadáns, pero tamén os deberes de todas as administracións implicadas. 2 décadas despois da aprobación da coñecida Lei da Dependencia, o sistema segue tendo certas eivas que están lonxe de correxirse. A principal ten que ver co problema estrutural de financiamento que Galicia leva denunciando desde hai moitos anos. A lei fixa que o gasto dos servizos e prestacións debe asumirse ao 50% entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado, algo que nunca sucedeu e que actualmente segue sen correxirse. O crecente esforzo inversor por parte da Administración Autonómica e tamén da local para atender as súas veciñas e veciños non ten a mesma correspondencia por parte do Goberno Central. Deste xeito, o recoñece o propio Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Agenda 2030, na memoria de análise do marco normativo da Lei de Dependencia. La financiación originalmente planteada por la memoria de la Ley de Dependencia no se alcanzó ni en términos absolutos ni en términos relativos al cumplimiento del objetivo de financiación del 50%. Esta é unha cita literal dun documento presentado ás comunidades autónomas ao comenzo de marzo no pleno do Consejo Territorial de Servizos Sociales e Dependencia, é dicir, o Goberno Central recoñece que non achega o que debe chegar por lei. Iso vai en detrimento dos servizos que recibimos os veciños e prexudica directamente as arcas municipais e autonómicas. A pesar diso, é preciso salientar os avances que se produciron na nosa comunidade. Así, tal como reflicten os datos publicados polo Inserso, Galicia rexistra unha evolución positiva neste ámbito e na actualidade máis de 77.000 persoas que teñen a súa dependencia reconhecida reciben un servizo ou prestación. Esta cifra sitúa a nosa comunidade cunha ratio de atención do 98,46%, unha das máis elevadas de España e 6 puntos por encima da media nacional. De feito, nos últimos 15 anos, o número de persoas dependentes atendidas na nosa comunidade multiplicouse por 5. Cada ano a Administración Pública aumenta o seu orzamento en materia de dependencia para poder seguir ofrecendo servizos galegos que o precisen. É importante poner en valor estes datos, sabendo que Galicia é unha das comunidades líderes grazas ao esforzo que fai a Xunta de Galicia e tamén aos concellos. Xa debuxando os datos económicos, este ano Galicia inviste no eido da dependencia máis de 700 millóns de euros, dos que preto do 70% proceden das arcas autonómicas, mentres que a Administración Xeral do Estado faise cargo da parte restante, moito menor. Por lo tanto, o que se observa é unha balanza moi desequilibrada que repercute directamente nos servizos e prestacións que recibimos galegos e un complemento incontestable do establecido na lei estatal. No caso concreto da nosa comunidade autónoma, as achegas ao sistema de atención á dependencia por parte do Goberno Central redúcense dun ano ao outro, ao pasado 40% en 2023 ao 34,9% en 2024, que provoca que a débeda acumulada coa nosa comunidade nesta materia supere os 2.500 millóns de euros. É moi significativa esta baixada tendo en conta que hai só un ano, antes das eleccións autonómicas, o ministro Pablo Bustinduy dixo nunha entrevista dun medio de comunicación galego que o objetivo era asumir o 50% do gasto de dependencia en Galicia. Só un ano despois, non se incrementar os apoios estatais, o que vemos é unha baixada nesa porcentaxe que debería subir. Para Galicia, dispor dos máis de 2.500 millóns de euros que nos debe o Goberno Central suporía poder chegar a máis galegos dependentes que precisan algún tipo de atención. Hai que ter en conta que sen a aprobación dos presupostos xerais do Estado, esta situación agravaríase, mentres que o Goberno galego continuará incrementando fondos, servizos e atendidos a Administración Xeral estados conxelarados.
Ademais de non achegar o financiamento axeitado, o Goberno Central realiza modificacións normativas en ter en conta o resto das administracións, que son as competentes e as que xestionan a maioría dos servizos. Así, 1 de xullo do ano 2023, o Goberno Central publica un Real Decreto polo que se modifica o sistema de prestacións en dependencia, de xeito unilateral e sen contar coas comunidades autónomas. E, ano e medio despois, o pasado febrero, o Ministro de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030 presentou o anteproxecto de lei que reforma a Lei de Dependencia e a Lei de Discapacidade. Ambos cambios conllevan obrigacións ao resto das administracións, sen vir acompañadas do correspondente financiamento, isto é, sen ningún tipo de axuda orzamental estatal. A teleasistencia pasa a ser un dereito subxectivo, amplíanse as contías das prestacións e fanse modificacións directas no servizo de axuda do fogar, que tanto está a supoñer para os concellos. Agora, o Goberno Central incrementa as intensidades do servizo a aumentar as horas mínimas para atender a unha persoa en situación de dependencia. Amplía as accións a realizar no servizo, xa que agora tamén contempla tarefas fora do hogar, ir á compra, ir ao médico ou ao centro de día, por exemplo. Todo isto leva consigo un encarecemento do servizo, máis necesidade persoal e modificar contratos actualmente en vigor que teñen os concellos coas empresas prestadoras do servizo. Actualmente o SAF percibe en Galicia máis de 24.000 persoas, un servizo de competencia municipal ao que os concellos galegos destinan unha boa parte do seu orzamento, facendo un esforzo económico relevante ao que a Xunta de Galicia chega este ano máis de 140 millóns de euros anuais. Incrementar deste xeito este servizo, como quere impoñer o Executivo Central sen ter en conta as comunidades autónomas, que son as que o financian a súa maior parte, nin aos concellos, que son os que o xestionan, requiren máis recursos e de máis persoal, dous requisitos indispensables ignorados polo Goberno. É dicir, a reforma da lei debe vir acompañada de financiamento, un financiamento que tamén deberá ter en conta a singularidade dos territorios, porque non todos son iguais. No caso concreto da nosa comunidade, a dispersión e o envellecemento da poboación son factores que incrementan considerablemente o custo dos servizos, e que obrigan as administracións galegas a realizar un esforzo económico moito maior. Non se pode impoñer máis obrigacións aos concellos sen que a reforma veña acompañada do financiamento necesario. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Fisterra propón á Corporación Municipal adoptar o seguinte acordo. O Pleno Municipal insta ao Goberno Central a 1. Presentar dunha memoria económica concreta na que se avalíe e determine o custo da modificación da Lei de Dependencia. Atender as suxestións feitas pola Administración Autonómica Galega e a este cambio normativo que considera as peculiares circunstancias da realidade social e demográfica de Galicia. 3. Cumprir co financiamento do 50% da Lei de Dependencia para que a participación da Xunta de Galicia e do Goberno Central sexa equitativa. 4. Saldar a débeda acumulada con a nosa comunidade en materia de dependencia que ascende a máis de 2.500 millóns de euros para así poder achegar máis recursos ás persoas dependentes que o requiren. 5. Dar traslado deste acordo tanto a Xunta de Galicia como ao Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030. Bueno, isto é o contido da moción e basicamente cos postos nos puntos está claro o que se quere, non? Que se cumpra co acordado na lei, que a chega do 50% da Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma, que actualmente, dende fai tempo, pois non se está cumprindo. Entón, bueno, pois hai unha débeda acumulada nesta materia da nosa comunidade por parte do Estado en máis de 2.500 millóns de euros. Intervencións, pois. Sí, bueno, desde a Alternativa aos Veciños de Fisterra creemos que as obrigas que ten contraídas cada administración os deben ser cumpridas. Entonces, isto que nos di o Partido Popular de que a Xunta de Galicia está infrafinanciada, pues creo que nun 15%, por os datos que lín. Perdón? Nun 15%, creo, non? Está infrafinanciada a Xunta de Galicia por parte do Goberno Central nun 15%. Non 30, no 2024, non? Sí, perdón, 34 con algo, sí, o 15%. Un 15%, máis ou menos. Bueno, pois un 15%, bueno, non é admisible que a Administración Central non aporte o que ten que aportar. Pero, bueno, dito isto, non queremos deixar pasar por alto que a propia Xunta de Galicia, con concellos como o noso, o de Fisterra, tamén nos ten infrafinanciados. Nos, por exemplo, con datos do 2024, por cada 1.000 euros que o Concello de Fisterra gasta no SAF, a Xunta de Galicia ingresa nos 470. Nos estamos infrafinanciados por parte da Xunta de Galicia casi nun 50%. Entón, botamos de menos un punto como este nesa moción. A infrafinanciación que nos temos por parte da Xunta de Galicia tamén. Pero, bueno, a pesar disto, o noso voto vai ser favorable a aprobar esta moción.
Bueno, a Lei 39 de 2006, coñecida como Lei de Dependencia, foi aprobada polo goberno socialista do presidente José Luis Rodríguez Zapatero. Unha lei a que nos igualou como país de dereito ao resto dos países de Europa. Cabe recordar que o PP estivera 8 anos seguidos no poder con José María Aznar e nunca se coñeceu intención de redactar unha lei desta envergadura. O goberno de Emilio Pérez Touriño tramitou a Lei de Servicios Sociais de Galicia 13/2008 sen o apoio do Partido Popular. Alberto Núñez Feijóo era o voceiro do PP na oposición. No seu goberno deseñáronse e inauguráronse as últimas residencias públicas, algunhas das cales foron inauguradas posteriormente polo Partido Popular, que gañou as seguintes eleccións. Das 13 residencias de titularidade pública que puxo en marcha o Partido Popular, só 4, Cerceda, Melide, Carballiño e Santiago de Compostela, son de xestión pública directa. A diferencia de outras comunidades, o PP da Xunta de Galicia, que leva gobernando 15 anos en Galicia, nunca desenvolveu na súa totalidade a Lei de Servicios Sociais de Galicia. E aí está o gran problema. Isto é, non puxo en marcha o que está recollido no artigo 45 da lei, que sería a realización e execución dun plan estratégico e que di o Departamento da Xunta de Galicia con competencia en servicios sociales elaborará cada 6 anos un plan estratégico no que se formulará en función das necesidades sociais presentes da cidadanía galega, garantizando a participación das entidades locais. Isto abre as portas a manter un traballo de coordinación dos concellos respecto ás necesidades dos mesmos e a planificar en consonancia co modelo de poboación do territorio. Hai comunidades gobernadas polo PP que sí o fixeron. Comunidades como Navarra, País Vasco, Cataluña están rematando tamén o seu segundo plan estratégico a estas alturas. O plan estratégico tería que estar aprobado polo Consello da Xunta e ocorre que a súa aprobación abriría a porta a máis beneficios para os concellos, xa que o decreto polo que se regulan os servicios sociais comunitarios de titularidade municipal e a súa financiación, 99/2012, prevé no seu capítulo 8, ademais das transferencias finalistas correntes para a financiación do plan concertado, a de axuda do fogar e demais gastos correntes. E contempla tamén a posibilidade de dar transferencia de capital para inversións en centros de titularidade municipal, como centros sociais, polivalentes, centros de día, centros de acogida de persoas sin fogar, albergues de transeúntes ou calquera outro tipo de centro de competencia municipal. Pero a posibilidade de desenvolver este mecanismo de transferencia de capital corrente para a financiación de inversións de capital de titularidade municipal está condicionada de acordo coa disposición transitoria segunda deste decreto 99/2012 do desenvolvemento da Lei de Servicios Sociales de Galicia. Está condicionada a que se aprobe no mapa galego de servicios sociales e tamén do Plan Estratégico de Servicios Sociais. De feito, dice a disposición transitoria segunda que o procedimento previsto no capítulo referente á inversión de capital non será de aplicación hasta a aprobación destes instrumentos. Por lo tanto, mentre non se hayan aprobados estes instrumentos de planificación, non se pode facer efectiva todo o demais. Isto é, non se desenvolve a lei e pechan a porta para o entendemento legal cos concellos. Durante o goberno de Mariano Rajoy, coñecido como a época do austericidio, a Lei de Dependencia sufriu mermas en todos os aspectos. Rebaixas de horas de atención, o servicio de asistencia a domicilio, menos achegas orzamentarias ás comunidades autónomas, o non recoñecimiento das cotizacións dos coidadores, a nula creación de plazas de residencias públicas. Esta situación, unida á falla do plan estratégico do que xa vimos falando,
produciu un colapso no sistema de dependencia en Galicia que arrastramos ata día de hoxe, sendo unha das comunidades peor valoradas respecto á aplicación da lei. O goberno de Pedro Sánchez realizou o primeiro plan de choque 2024, no que se achegaron 1.800 millóns de euros. En estes 4 anos, coa fin de procurar equilibrar a situación de dependencia nas comunidades autónomas, aumentando tamén as horas dos servicios de asistencia a domicilio e recoñecendo as cotizacións aos coidadores. A medida que o goberno de España foi incrementando estas achegas, o PP da Xunta foi restando fondos das súas, da dependencia galega. Tal e como consta na FEGAP, dos 20 euros que estipula na hora do Servicio de Asistencia a Domicilios, 7 euros paga o Estado, 5 euros paga a Xunta e o resto o pagan os concellos e os usuarios. E aí hai que equilibrar e asumir unha mellor financiación do servicio. Non é certo o que di o PP en Galicia. O goberno de Pedro Sánchez incrementou un 150% a financiación da Lei de Dependencia desde 2020. A aportación estatal ao sistema vai se elevar hasta a cifra récord de 3.411 millóns de euros. Esta cantidade é o triple do que invertiría o goberno do Partido Popular en 2014, do que invertía. Cando a súa aportación ao sistema estaba limitada a 1.130 millóns e tamén tramitou fondos para a construción de escolas públicas infantís. Para Galicia había destinados 23 millóns de euros para a construción de 6 escolas. Os fondos foron rexeitados polo goberno da Xunta do Partido Popular dicindo que non se adaptaban ao seu modelo. Podería seguir enumerando o que fixo o Partido Socialista en todo referente á lei de dependencia, non? Pero podemos resumir unhas ideas moi claras. Sin planificación non hai dereitos. É dicir, se tes unha lei, hai que desenvolverla. O PP non quere atarse ás más cos obxectivos concretos e cos prazos, indicadores e cos orzamentos. Non quere ter a obriga de ter que rendir contas ao final, non? E planificar non é un luxo, é unha obriga democrática que temos. O goberno de Pedro Sánchez incrementou as achegas á dependencia nun 150% respecto ao ano 2014. A lei de dependencia precisa melloras na xestión e no financiamento, pero o Partido Popular en Galicia negase sistemáticamente a coordinar esta xestión cos concellos. Desde a chegada de Pedro Sánchez, os fondos para o servicio de asistencia a domicilio, a teleasistencia e a construción de infraestructuras públicas creceron un 150% tamén. O Partido Popular non ten un modelo definido nin de cuidados do fogar, nin de residencias. Todo anunciado ata de agora está baseado en residencias construídas pola Fundación Amancio Ortega, de Vilasean, e que son entregadas en xestión a outras entidades ou empresas e en concertar plazas con residencias privadas. Non obstante, os 2.500 millóns son nosos. Eso sí é certo. E por eso nos imos a abster na moción, porque os cartos, se son gallegos, teñen que vir para aquí. Vamos a absternos. Bueno, non vou ser tan extenso como creo. A ver se que a súa intervención é máis grande que a da propia da moción. Ademais, supoño que algunos quererán ir pelo partido, que xa seguramente empezou. Bueno, esta moción está un pouco para contrarrestar as críticas que está a facer o BNG, centrada sobre todo no do centro de día de Corcubión. Entón, é un momento bo para... Entón, bueno, algunhas das que, bueno, xa se dixeron, pero por suposto non vou a deixar de deciros, non?
Pois desde o 2006 que se aprobou a Lei de Dependencia, polo que, xa o di na moción, o financiamento acordado sería do 50% do Estado e o outro 50% da Xunta. E, na actualidade, non é así e nunca o foi, porque o goberno español non achega o diñeiro que corresponde. E nos últimos anos tivo lugar un incremento da achega, que xa me diga aquí o protocolo de PSOE, orzamentario, pola súa porta, a través dun plan de choque, ademais da recuperación de dereitos recortados polo goberno do Partido Popular, que xa na época de Mariano Rajoy, naquele período do PP, do 2012 ao 2018, recortáronse orzamentos en dereitos en materia de dependencia, tanto ao respecto da atención das persoas dependentes, as que se lles impediu o acceso nos casos de grau 1 e 2, como as persoas cuidadoras, fundamentalmente mulleres, as que se lles excluiu da cotización da Seguridade Social, non sei se non recordaredes. E por parte da Xunta que vou dicir, precisamente onte salía no Facebook unha notificación para que as familias podan solicitar as achegas económicas para cuidadoras do programa Respiro Familiar, diz que para facilitar a súa conciliación. No Facebook moitos comentarios, as queixas correspondentes, pero só vou poñer 3 exemplos simplificados desas persoas. Unha persoa que dicía: o meu sogro morreu esperando e chegoulle 2 días despois de morrer. Outro: é unha limosna, porque non axudades as familias que teñen que deixar de traballar ou pagar a un cuidador ou a unha cuidadora. 3: o que tiñades que facer é axilizar o papeleo das axudas á dependencia, porque non se pode permitir que os trámites duren máis de 2 anos. E collendo nota. Aínda así, nos imos a apoiar, porque basicamente o que di a moción é que o Estado cumpra co que di a lei, que ven sendo o 50% do custe, pero iso non quita para que critiquemos a xestión da Xunta en dependencia. Listas de agardas, falta de plazas en residencias e centros de día, infrafinanciamento do SAF, etc. Todo isto, pero tamén que dunha vez por todas se fagan cargo da apertura do centro de día de Corcubión para facilitar a vida aos dependentes e ás súas familias da comarca, e non lles pasen o marrón a outros, cando saben que os concellos non teñen financiamento nin competencias. Xa bastante fan con habilitar inmobles ou ceder terreos para as infraestructuras, e que o que digo eu é que non sei que queren máis que fagamos. Por tanto, aí está a miña intervención. Procedemos, pois, a votación. Votos a favor da moción? Están todos. Non. Abstencións, hai? Continuamos ca seguinte moción que a presenta tamén o voceiro do Partido Popular, Luís Manuel Insualago, sobre o reforzo na seguridade veciñal. Cando queiras. Paso a exposición de motivos. A moción do Partido Popular no Concello de Fisterra sobre o reforzo na seguridade veciñal. Exposición de motivos. A seguridade cidadá é un dereito fundamental que debe ser garantido polo Estado para que os cidadáns poden exercer os seus dereitos e vivir nun entorno seguro e libre de violencias. Segundo o artigo 3 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos, a Lei Orgánica 4/2015 de Protección e Seguridade Cidadá tamén establece que a seguridade cidadá é un requisito indispensable para o exercicio
dos dereitos fundamentais e co apoio directo no artigo 149.1 en relación co 104.1 da Constitución, a lei recolle que o mantemento da seguridade pública é competencia do Estado, correspondendo o seu mantemento ao Goberno da Nación e aos demais administracións públicas, comunidades autónomas e corporacións locais. Dende o Grupo Popular no Concello de Fisterra levamos tempo observando como a seguridade dos nosos vecinos no noso Concello é cada vez máis precaria, o que nos leva a estar preocupados polo debido á seguridade veciñal. Os últimos acontecementos, roubos de vivendas e negocios, ocupacións e demais actos vandálicos de diversa índole continúan aumentando a inseguridade dos nosos vecinos, facendo que se vulnere o seu dereito fundamental e deteriorando a súa calidade de vida. Este grupo é coñecedor da dificultade de garantir unha seguridade plena, pero é consciente de que se poden adoptar medidas para poder melhorala tamén dentro do Concello. Por todo o esforzo anteriormente, presentamos para o seu debate posterior aprobación se procede os seguintes acordos a adoptar. 1. Instar ao Goberno do Estado para que reforce a seguridade na zona a través da presencia da Garda Civil, especialmente durante as noites. 2. Instar ao Concello de Fisterra a través do actual equipo de Goberno para que reforce o corpo da Policía Local mediante a contratación dun novo axente polo correspondente procedemento. E 3. Instar ao Concello de Fisterra a realización dun estudio para a implementación de novas medidas de seguridade nas zonas de maior inseguridade, como poden ser cámaras de videovigilancia ou outros dispositivos. Bueno, é unha moción sobre todo que pide pois a seguridade, sobre todo agora na época tamén de verán, que temos máis visitantes, a ocupación pois, multiplícase, pois dotarnos un pouco de seguridade. Están outro día na Rúa Foliada, o tema dos contenedores, todos estes tipos de actos vandálicos, evidentemente é moi difícil todo de chegar a todo, de controlar todo, pero sí que cada día pasa unha cousa, é dicir, que haxe un pouco máis de seguridade, o sea, reforzar a seguridade. Creemos que, bueno, estas medidas que puxamos no acordo de lutar, pois poden ser unhas, seguramente hai moitas máis, pero, bueno, é solamente de pedir que se dote de maior seguridade aos vecinos do Concello. Ben, pois abro o turno de intervencións. Comeza o portavoz de Alternativa dos Vecinos. Bueno, para a Alternativa dos Vecinos, ao Goberno de Fisterra, a seguridade de Fisterra é unha preocupación máxima, e sobre todo últimamente porque aumentan os roubos, aumenta o menudeo de tráfico de estupefaccientes, pero nós levamos tempo en contacto tanto co Teniente da Guardia Civil, o mando de Corcubión, o Teniente Longueira, como co Capitán Vidaño, o mando do posto de Carballo, para aumentar a vigilancia e as patrullas. De feito, aumentáronse, e no tema do menudeo de tráfico de drogas, creo que foron bastante efectivas. No tema dos roubos, pois últimamente, bueno, hai un grupo de chavales roubando desaforadamente, é difícil. Non se sabe quen é, supongo, pero bueno, é un pouco xenero, non debería ninguén ni nada. Xa, pero esa é a preocupación que genera últimamente a maior inseguridade. En os roubos que hai, sobre todo, Sardiñeiro, Corcubión, as aldeas de Cee, en Fisterra, e as patrullas da Guardia Civil aumentaron. A nosa Policía Local, dentro das súas posibilidades, tamén aumenta a vigilancia, está en contacto permanente ca Guardia Civil. Bueno, é difícil atallarlo, pero sí, hai que poñer todo o que está na nosa man para aumentar a seguridade dos vecinos. Neso estamos. Bueno, todo o que sirva para aumentar a seguridade vai a ter o noso voto favorable e vamos a votar favorablemente a esta moción. Bueno, nós tamén vamos a votar evidentemente favorable a moción porque a seguridade dos nosos ciudadanos e dos que nos visitan é fundamental para nós. Nós somos un pueblo evidentemente turístico e cada vez somos máis, eso trae consigo cousas moi boas, pero tamén trae outras cousas que non son tan boas, non? Entonces, os pueblos como os nosos
que teñen unha afluencia de xente de fora moi grande e non teñen recursos económicos pola súa propia estructura social e económica, teñen moi complicado porque isto basicamente aumenta a xente que se dedica a hacer fechorías donde fallamos evidentemente na cantidad de medios que temos, porque todos nos damos de conta de que ao final son insuficientes, ¿no? E aí quizás é donde temos o principal problema, ¿no? É unha das reivindicacións ademais que está aí na moción. Todos evidentemente vamos votar a favor, a ver si as cousas que pedimos ou que se piden aí na moción pues, se poden levar a cabo, pero sobre todo eso, sobre todo o aumento de efectivos, non? Temos que ter en conta unha cousa, a xente suele viaxar a lugares que lle ofrecen seguridade, non? Os lugares que non lle ofrecen seguridade pues, son sitios que perden turismo, e tuvemos moitos exemplos ao largo de estes últimos anos, incluso beneficiándonos nós de isto, non? Así que vamos a aprobar a moción porque é totalmente necesario abordar o tema seriamente. Bueno, pues es na exposición de motivos, pues ven que están preocupados polo deber da seguridade veciñal no noso concello, tal, falan de roubos en vivendas, negocios, ocupacións, etc., demais actos vandálicos, etc. Eu aquí, pues, añadiría o do consumo e venta de estupefacientes, que parece ser que está moi normalizado. E, bueno, así como tamén, pues, o ruído, os altofalantes de son que están utilizando nos locais de hostelería hasta altas horas da noite, da madrugada. Por certo, que tamén están cumplindo os horarios establecidos por lei, o sea, que non é só eso o que pon na moción, senón que son outras moitas cousas, non? E, bueno, por outra banda tamén debería de haber unha definición clara entre as competencias da Garda Civil e a Policía Local, porque a veces chamas a Garda Civil e o que che contestan é non, esa é a competencia da Policía Local. Entón, claro, a certas horas, pois, Policía Local, pois, xa non hai. Entón non sabes o que facer. O sea, un día, outro día. E, bueno, por certo, pois, tamén podían engadir pois, que na moción que por parte da Xunta contrataran ao mellor auxiliares da Policía Local para concellos turísticos, como é o de Fisterra, que neste caso, bueno, neste en outros concellos costeiros pois, triplican a población e, bueno, carece, por suposto, carece deste e de outros servicios. Pero, bueno, claro, vos a Xunta non, porque como é do PP, pois non se lle pide, entón é o tiki-taka de depende de quen goberna no Estado, se lle pide, se é o PP ou o PSOE, e, bueno, e o único que fai é ir en contra dos que son, bueno, neste caso da súa corda, non? E, bueno, de todos os xeitos nós imos a apoiar, porque, bueno, sempre que sea para mellorar, pues, vamos a ver pues, en positivo, non? Nada máis. Procedemos, pois, a votación desta moción. Votos a favor? Continuamos, pois, a última moción. Dictame sobre a moción presentada polo concelleiro do Grupo Municipal Socialista José Marcote Suárez con motivo do Día Internacional contra a Homofobia, a Transfobia e a Bifobia. Pode comenzar, José. Bueno, o
día 17 de maio conmemoramos o Día Internacional contra a Homofobia, Transfobia e Bifobia. Unha data significativa na que en 1990 a Asamblea Xeral da Organización Mundial da Saúde eliminou a homosexualidade da lista de enfermedades mentales, poñendo fin á percepción institucionalizada de que a homosexualidade era unha enfermidade. Esta decisión supuxo un fito histórico na loita polos dereitos das persoas LGTBI a nivel global. España é un país referente en políticas igualitarias e na defensa dos dereitos do colectivo LGTBI. Leis como a do matrimonio igualitario, a Lei Integral de Igualdade de Trato, a non discriminación, a Lei para a Igualdade Real e Efectiva das Persoas Trans e para a garantía dos dereitos das persoas LGTBI, ou as normativas autonómicas consolidaron avances significativos. En Galicia, a Lei LGTBI de 2014, impulsada polo PSOE, foi un paso importante, pero a súa aplicación segue sendo insuficiente, con recursos limitados e unha falta de estruturas específicas para a diversidade no organigrama da Xunta de Galicia. A pesar destes avances, os retos persisten. Segundo o informe sobre a evolución dos delitos de odio en España, en 2023, do Ministerio do Interior, registraronse 2.268 delitos e incidentes de odio en España, un 21% máis que en 2022, sendo relacionados con orientación sexual e identidade de xénero máis do 23%. Ademais, as enquisas revelan que as vítimas, a viudo, reciben unha atención insuficiente por parte das institucións, o que subliña a necesidade de mellorar a formación e os protocolos de actuación. A erupción de discursos de odio alimentados pola ultradereita ameaza os dereitos conquistados. As administracións locais teñen un papel clave nesta loita, promovendo a educación, a sensibilización e o apoio ás vítimas. No ano 2025 reafirmamos o dereito de todas as persoas a vivir libres de discriminación e violencia por mor da súa orientación sexual ou identidade de xénero. É preciso redobrar esforzos para erradicar os delitos de odio e construir unha sociedade máis xusta e inclusiva. Por todo o exposto, desde o Grupo Municipal Socialista do Concello de Fisterra, solicitamos aos demais grupos municipais o apoio aos seguintes acordos. Primeiro, reforzar os servicios de atención para as vítimas LGTBI-fobia, garantindo unha resposta rápida e adecuada ás súas necesidades. Segundo, establecer e fortalecer redes de colaboración con asociacións LGTBI, recoñecendo o seu papel esencial na atención ás vítimas e na promoción da igualdade. 3. Deseñar e impulsar campañas municipais de sensibilización contra a LGTBI-fobia dirigidas especialmente á mocidade para promover o respeto á diversidade e prevenir os discursos de odio. 4. Promover a formación específica da Policía Local e do personal municipal en materia de prevención, identificación e atención a vítimas de delitos de odio por orientación sexual ou identidade de xénero. 5. Incorporar materiais educativos e informativos sobre diversidade LGTBI nas bibliotecas municipais e nos centros educativos, fomentando a coeducación e o respeto pola diversidade. 6. Apoiar iniciativas culturais, deportivas e sociais como festivais de cine ou eventos inclusivos que visibilicen e promovan os dereitos do colectivo LGTBI. E 7. Instar a Xunta de Galicia a dotar de maiores recursos económicos e humanos a aplicación da Lei LGTBI de Galicia, garantindo o seu pleno desenvolvemento. Elaborar estudios anuais sobre o impacto dos discursos de odio no colectivo LGTBI para deseñar políticas preventivas baseadas en datos. Persoarse como acusación en casos graves de agresións LGTBI-fóbicas, mostrando un compromiso claro contra a impunidade. Pasamos, pois, ao turno de intervencións. Quere intervir? Este grupo está a favor de todos os avances neste ámbito. Creemos firmemente tamén na igualdade, na liberdade de elección e apoiamos a todas as persoas, pensen o que pensen, sexan como sexan, así que o noso voto é
Sí, bueno, o noso grupo alternativo de veciños tamén, bueno, creemos que o noso país é un referente en políticas igualitarias e en defensa do colectivo LGTBI. E, a pesar de todo, todos os esforzos que se fagan son poucos. Temos que seguir incidindo nestas políticas, sobre todo para a xente máis nova, que son o futuro deste país. Entonces, bueno, o noso voto vai ser favorable, estamos de acordo con todos os puntos. Bueno, nós tamén non engadimos nada á moción, porque parecenos que está correcta e ademais xa o noso voto foi favorable na comisión informativa, só nos queda ratificarlo aquí no pleno. Pedimos pois a votación desta moción. Votos a favor? Continuamos pois cada sesión plenaria coa actividade de control. Punto 7, resolucións dictadas pola Alcaldía para coñecemento. Non sei se queredes facer algunha intervención. Punto 8, resolucións dictadas pola Alcaldía contrarias aos reparos efectuados pola intervención. Non sei se queredes intervir. Pasamos pois ao punto de rogos e preguntas. Comenzamos co voceiro do Partido Popular. Estamos xa ás portas do verán e vendo a maioría de concellos e contornos programación sobre conciliación e campamentos de verán. Están sendo últimamente publicados. Entón queremos saber cal é do Concello de Fisterra que se ten previsto facer. En Muxía e Cee, por exemplo, o campamento vai ser o mes de xullo e agosto e vai haber servicio de madrugadores. Non sei se cal é a previsión, como se vai facer, un pouco... Nos vamos a facer o mes de xullo. Bueno, xa está en proceso de licitación da empresa. Será só o mes de xullo porque o ano pasado non obtuvemos subvención alguna da Xunta de Galicia, entonces pois temos que ser moi precavidos. Este ano solicitamos a subvención, foi nos concedida, pero xa está así organizado para o mes de xullo. Xullo, dice? Sí. O mes 7. E o servicio de madrugadores non se ten contemplado? Non o temos. Quen se está encargando da programación da oferta cultural no Concello? Porque a vista por exemplo, do día 17 de maio, do Día das Letras Galegas, é unha oferta relativamente, o sea, moi pobre. Isto é o que nos espera a partir de agora co tema cultural. Reférome, vai se basear todo no que pagan as asociacións, no que organizan, o sea, non vai haber máis oferta, non se vai... Claro que temos a nosa oferta cultural, pero porque o Día das Letras Galegas pois houve unha actuación que pagaba o Concello íntegra no mercado cultural. Porque habendo grupos... Era do Concello. Habendo grupos locais aos cales, ademais, precisamente o Día das Letras Galegas estaban dedicadas con deleteiros, pois polo menos haberlo pensado, haberlo enfocado de outra forma, que non chamar a alguén que non é do Concello a presentar un espectáculo que... Nos pensamos nos nenos e dedicamos aos nenos, porque é certo, había moita oferta de pandereteiras e de cantareiras e nos decidimos por unha oferta para os nenos. Mira, esta pregunta xa a fixen varias veces, pero era para saber se se ten previsto a reactivar, reanudar e a reunir o Consello de Turismo, que é un ente que está creado, e volver a facer algún tipo de reunión ao respecto deste sector, como vostede adiantoulles aquí a gran parte do sector turístico en novembro de 2023.
vai seguir esquivando o sector, dando a espalda, sabe algo das súas problemáticas, sabe algo dos seus pareceres, traslada ao Concello algún tipo de datos de documentación, ou vostede como Concello de Turismo solo é para ir a Fitur e promocionar o camiño a Muxía. É dicir, debe facer algo ao respecto desto, non hai nada, non sabemos nada, non se reúne nada, nada. Non sei se vostede sabe, pero esta semana tuvemos un acto de Acemate no Parador, na que estuvo Merelles, director de Turismo da Xunta de Galicia, e Regueira, da Diputación, diputado de Turismo. Ali estuvemos, bueno, vostede, se non me ve, xa di que non fago nada. É unha apreciación moi... Pero eu falo a nivel local. Non sei por que di darlle a espalda ao sector. Home, se non Gustaría se dixo que os iba a convocar, que non se os definía. convoca. Se non se sabe nada do tema. Atentos a calquera hora. Pero por que non volve a activar o Consello de Turismo, non o reúne, non sabe das súas problemáticas? Por que non? Sei as súas problemáticas totalmente, pero as súas problemáticas tamén pasan un pouco porque o Concello poda poder resolverle, poder garantirlle que as basuras van a poder recollerse, que o Concello vai a poder pagar o doble turno que se vai a facer no verán. Bueno, un sinfín de cousas. Eu quero ir a eles con solucións, porque eu as problemáticas deles seinas perfectamente, porque estou en contacto directo con todo aquel que me veña a contar. E non fai falta que eu vexo tamén, pero bueno, teño un contacto moi directo con eles. Pero sí, estaría ben retomar, que será despois do verán, probablemente en outubro, retomar reunirme co sector, sí. Problemáticas que, por certo, para resolverlas fan falta cartos, xa lle adianto. De moito problemáticas de diversa índole. De moita índole que todas pasan pola carteira. De diversa, non de moita. De diversa. Bueno, se en outubro volvo a retomar o contacto é que non o ten. Mira, o verán xa o temos aquí, é a problemática dos atascos na rúa Federico Ávila, na zona da parada do autobús, no Faro, segue. Que medidas se van a adoptar para reducir ou evitar este tipo de caos no centro? Porque xa estamos vendo que isto acaba de empezar e vai a máis. O caos de momento non vexo, é verdad que temos que reforzar a plantilla dos policías locales en todos os auxiliares para que fagan o servicio e podamos ter, bueno, como foi o ano pasado, que nos foi bastante ben. Logo no verán quedarán moitos autobuses, non baixarán a estación de autobuses por colapso, efectivamente, pero bueno, as medidas que se toman o que tomamos nos o ano pasado, non sei se os anteriores non había colapso ningún, pero bueno. Que te queres? Estou preguntando se van a... En todo caso, vamos a facer, claro que sí, estou dicindo que sí. Xa anda sempre con segundos, non sei que pretenden. As segundas collo máis usted, eu digo a primeira. Vale. Mira, tomando como exemplo os outros concellos, cuxos gobernos xa están a traballar eficientemente, por exemplo, Muxía convoca a reúne unha xunta de seguridade cando apostemos as fechas da barca polo elevado número de visitantes no que se reúne, van os protocolos e todos estes de actuación para reforzar a seguridade, e falando dela, como falamos antes na moción, que lhe parece unha idea como esta, convocar unha xunta de seguridade con todos os implicados para ganar a seguridade tamén dos veciños, non? Sobre todo con o elevado número de visitantes. Sí, está ben. Nos estamos na Xunta de Seguridade con varios concellos, porque estamos xa tamén, Muxía, Cee, Corcubión, Fisterra, Umbría, que se reúne en Cee, no Concello de Cee. Eu digo máis que nada a nivel local. A nivel local xa tuvemos unha, se vostede lle quere chamar así, estuvemos unha reunión con o teniente de Corcubión e máis co comandante de Carvalho. A verdade que sí, que vai moi ben.
e non descartamos máis reunións. Se lle quer chamar Xunta de Seguridade, podes chamar, pois xa fixemos unha. E agora, eles a predisposición é total, a verdad que quedamos moi contentos, o teniente alcaldeu, o comentamos moitas veces, estamos en contacto directo con eles, temos os seus móviles para calquer cousa, e si, non vai a ser a primeira que pagamos, desde logo que si, porque eles se ofreceron e moi ben, e chamalos e acudir, non tuvemos ocasión de volver a reunirnos, pero si por teléfono estamos, é un contacto moi bon, moi cercano e responde moi ben. Como vai o tema da contratación dos socorristas cando comece? Os socorristas está a licitación, licítase unha empresa, estamos no proceso. Fecha aproximada? Nos pensamos que para que os socorristas estarán julio e agosto. Porque, ademais, nos pedimos unha subvención para 3 socorristas, solicitamos unha axuda a Xunta de Galicia, o importe do gasto son 39.990,90 euros, e o importe que nos solicitábamos, que o Concello solicitaba, ascendía a 34.191,81 euros, que isto viña a ser un 85% do gasto total. O que solicitábamos os gastos de soldos e salarios para socorristas. Pero, bueno, nos vamos a licitar a unha empresa, non podemos contratar nos os socorristas, pero os costos viñan a ser para 3 socorristas. E hoxe mesmo recibimos a resolución da subvención concedida da Xunta de Galicia. E, bueno, nos solicitábamos 34.191 euros, o mellor fomos moi pretenciosos, solicitábamos un 85%, e, bueno, ilusos de nós, foi nos concedido un 28,5%, o sea, 11.397 euros. Co cal, o Concello tense que facer cargo de aportar 28.607,90 para o servicio dos socorristas que só haberá na Praia da Costeira. Estamos en eso. Vale. Si lle pode enviar un recado aos seus jefes. Os jefes aquí non se portan mal, precisamente. Pois aquí se portaron moi mal. Home, o Concello sempre se fixo cargo do tema dos socorristas, casi Pero a hai súa unha subvención. totalidade. Eles publican unha subvención a cal se... Habería outros que non recibirían nada, eso hai baremos. Bueno, a Fisterra denle un 28,50%, 11.397. Bueno. Mira, o tema da oficina de turismo, cando se vai abrir? É que é bochornoso estar ali 5 minutos e ver como chega a xente e dá a volta, e pregunta, van ao bar, e pregunta. Non sei, estás a pagar un albergue por isto? Se non se precisa disto, porque seguramente vai dicir o tema do albergue, que o servicio está prestando un albergue con un horario que non é moi limitado, non sei. Bueno, o servicio de turismo nos temos contratadas todo o ano, é unha técnica de turismo, María, e máis está Begoña para o albergue. Entón, son 2 persoas, 2 contratacións que hai que facer fronte a elas, e todo o ano está aberto o albergue. Elas traballan todo o ano, teñen que facer vacacións, teñen os seus períodos de descanso, entón se cubren. A mellor maneira de facelo é desde o albergue. E ali está María, e María atende todo o ano o albergue e máis a oficina de turismo, e Begoña igual. Optimizamos os recursos. Entón, agora, efectivamente, para o verán, fai falta outro técnico de turismo para o albergue, outro para a oficina de turismo e outro para o Museo da Pesca. Os da oficina de turismo e o de albergue iniciarán mañán o día 6 de junio. O albergue pasa a ter o horario como tiña esta hora, de luns a domingo, de 13 a 19 horas. Begoña estará reforzada con esa técnica que comeza mañán e lle fixemos o contrato hasta o 31 de outubro.
E a oficina de turismo pois empeza tamén mañán, o 6 de xuño, estará hasta o 31 de outubro, esta técnica tamén reforzando, estarán as dúas, a María máis esta nova técnica, cos horarios de luns, martes e mércoles de 10 a 18:30 e de xoves a domingo de 10 a 14 horas e de 15:30 a 18:30. Mais horario non podemos ofrecer. Mañán o día 6 do 6. O día 6 do 6 estarán hasta o 31 do 10. E logo o Museo da Pesca faremos a apertura o día 9 de xuño, o luns, estará hasta o 31 de outubro de 2025. E o horario será de martes a sábado, de 11 a 14 horas e de 16 a 19. E os domingos de 11 a 14 horas. O luns pecharase para descanso do persoal. Este reforzo da temporada estival, aproveito para dicilo, que como ten que ser, ten que asumir o Concello, eso é así, pero digo que lle costa ao Concello 36.714 euros. Para o Concello de Fisterra, calquer cousa hasta 100 euros ahora mismo é costoso de soportar. Este ano, con este presuposto prorrogado, pero xa cas partidas cheas, digamos, do 2025, tuvemos que soportar o pago de máis de 500.000 euros que nos fixeron un furado terrible neste ano 2025, porque non nos foi aprobada a modificación de crédito, co cal poderíamos ir moitísimo mellor. Non nos foi aprobada esa modificación de crédito, supoño que por desconfianza hacia nós, por si nós os gastábamos nesas cousiñas, que alguén me dixo que este pleno, nesas cousiñas mías. Entón, eso é un mazazo para o Concello, para poder desenvolver calquer cousa, por pequena que sea, é un mazazo, porque arrastramos ese pago de 500.000 euros que tuvemos que asumir co presuposto deste ano 2025, cando o ano 2023 se pechou con un remanente de 1.420.000 euros e no ano 2024 pechamos con un remanente de 1.605.000 euros. E teño que andar pedindo limosnas para cada cousa que se fai no Concello. Entonces, eu quero dicirlles isto porque en calquer momento traeremos unha modificación de crédito para poder facer fronte e poder salvar ese escollo que nos supuso pagar eses 500.000 euros este ano pertenecendo ao ano 2024 e habendo cartos, tendo o Concello cartos, pero claro, eu non podo facer sin o acordo do pleno. Este grupo aprobou a modificación de máis de 500.000 euros, cando 3 meses antes había aprobado outra de 800.000 euros. E mira, o problema non o ten este grupo, o problema ten vostede, trae os presupuestos, aproba os presupuestos e non hai ningún tipo de problema. Pero si sempre se aprobaron os presupostos e sempre se fixeron modificacións de crédito, porque os presupuestos non eximen logo de facer unha modificación de crédito. Calquera caso que estuvera aquí o sabe, hai varios que están sentados nesta mesa. Non é capaz, non sabe reunirse, non vai, vostede vai, despois mete a culpa, cando fai falta, eu sei modo de funcionamento, este servicio de reforzo da temporada estival, a base de improvisación. Deixeme de rematar. É que está mentindo, como sempre. E por que? Está mentindo, como sempre. Está manipulando, está utilizando a inteligencia da xente para manipular, como fai sempre. En que mentí? Este grupo por eso non vai pasar, xa lo dixen unha vez. En que mentí? Procederse. Non equivoque para que diga en que mentí, porque vostede, se insulta a alguén, ten que dicirlo, por qué? Non manipule, non manipule. Procederse a limpeza dos montes para teros preparados para a época estival. Contésteme a pregunta. Vai a contestar mentiras preguntas. Eu non teño que contestar preguntas teles que contestar. Pero usted está insultando, Ahora de víctima outra vez, que me lleven un papel, que me lle cae. Procederse a limpeza dos montes para teros preparados para a época estival. Pois mire, a final de marzo fixose un desbroce xeral dos camiños do Concello. A estas alturas volve a ser necesario. Iniciamos
o proceso da limpeza do camiño da Insua, da recta da Anchoa, a Cruz de Baixar, con medios manual, sin ser mecánicos, e nesta semana comenzará unha empresa para facer o desbroce con medios mecánicos. O Concello, así mesmo, ten un convenio de desbroce co medio rural que desbrozará 4,07 hectáreas que se corresponden con 10,18 kilómetros de vías. Pero, bueno, é un convenio que hai máis concellos, eles pois, se programarán e, bueno, en breve comenzarán. Estamos tamén no convenio de Seaga que desbrozará 12 kilómetros de camiños. Por que se retirou a sinal de estacionamento de caravanas na baixada de San Roque? Porque retirámola para facer outros usos. Había obras que se facían, que a Xunta estaba facendo, a AXI tamén, e continúa agora. Facíanos falta ese espacio para acopio de materiales, incluso para aparcar unha maquinaria pesada, e considerámoslo que era o máis prudente. No tocante á rúa peonil, tense algún plan de dinamización da rúa? Bueno, deixen estudiarlo, contestolle no seguinte pleno, que reunireime con vostede para saber que a que lle chama plan de dinamización da rúa. Pois non prohibir pasar é listo. Algo, que haxa algo, que non sea unha prohibición, unha máis. Por certo, moita xente, dame igual, son veciños ou non, pasa por ali engañado. Aquela señal non vale absolutamente para nada e pasan engañados. O mes seguinte xa sale o paquete e, bueno, e pasan e listo. Pero eso non é a forma de proceder nin de funcionar. Aquilo tense que o visibilizar ou facer de outra forma. Bueno, é verdade, eles pasan, son multados e... O paquete refírese a unha sanción ou a outro tipo de cousa? O que vostede quere. Estáse cumprindo coa obrigación de actualizar o portal de transparencia? Bueno, teño que mirar. Tens que mirar eso máis adecuado. Vale. Que tipo de duración de contrato ten o técnico actual, o arquitecto? O arquitecto está contratado por 3 meses. E dentro Rivas ten un contrato de 3 meses. Teñen previsto algún tipo de actuación para os paseos marítimos de Mar de Fora, Langosteira e Sardiñeiro, visto o estado no que están? Sí. Cando? Estamos valorando con instancias superiores. Para outubro. Ben, ante este bochornoso actuación súa, pídele que me solicite disculpas. Así, esa risa que me solicite disculpas pola ofensa que me está facendo. Disculpas a chamarme mentireira. Por que me chama eso? Que non é o primeiro pleno, no segundo, que vostede me chama públicamente mentireira. Diga cal mentira. Diga cal. É moita mentira. Diga cal. A verdade, manipula a información. Cal. Para despois vender ya conforme a unha cosa. Diga cal. Xa vai caendo pouco a pouco. Non se preocupe. Diga cal. Cada un no seu sitio. Si, eso é certo. E non vou entrar no... Pois se non quere entrar en xogo ningún, non inicio o xogo. E queda advertido porque a próxima vez que sea insultada, saldrá vostede desta sala. Continuamos ca sesión. Quero continuar o turno de preguntas? Podría dar as millas preguntas a Luís e xa acabamos. Vou a seguir insistindo sobre o mismo. Sabemos que temos informe da modificación do plan xeral, informe técnico.
Estamos así gaita, ou xa... Si, en canto podamos, traerémoslo, penso que agora ten que informar o de Secretaría de Intervención. En canto teñamos, vamos a traerlo a pleno, sin duda. Non vamos a retrasar en un momento. E o PEPRI, faltalle tamén aí do informe técnico, non? Este mes, pero bueno, ten que informar o técnico, eu non podo dar unha palabra por ele, pero bueno, dixo que faría canto antes, pensamos que este mes ou o que ven, pero non podo responder por alguén outro que fai o traballo, é que é ineludible que ese traballo desa persona. Vale. Unha cousa. Parece ser que as comparsas de carnavales non cobran os premios aí. Non, é certo, non cobraron. A razón. A modificacións de que pasa. Bueno, tuvemos algunhas personas que se tuveron que ausentar do traballo por problemas médicos, entonces quedou a espera de que, bueno, cousas que pasan, eu non sei cada cousa que hai no caixón que se hai que pagar, pago moitas cousas, e esa sí quedou, alguén mo comunicou que quedara atrás, que sí, parece que quedou atrás o pago ese. As actuacións da AXI na recta da Anchoa son as que se están facendo ahora mismo, non? Sí. Bueno, non me vou a repetir porque algunhas preguntas xa coinciden cas do resto dos portavoces, pero, bueno. Teñen previsto algunha actividade para este ano con motivo da declaración Ano Castelao, que é unha celebración do 75 aniversario do seu pasamento? Tens previsto algo? Non teño previsto, estou traballando, tamén estou traballando cultura, que traballaba eu con Ordime, estamos, non che podo decir o que finalmente faremos, porque estamos traballando semana a semana. Que tipo de colaboración dá o Concello ao Festival Fisterra Experience, ese que lle sacaron o do blues? Pois solicitamos unha subvención que bueno, eu este tipo de preguntas debería contestarlas no pleno seguinte, porque así non para lei, porque son datos que unha colaboración económica son sobre 35.000 euros. Non sei se te parece por eso preguntaba se é unha colaboración económica ou é unha colaboración económica. Non, é unha colaboración económica. Solicitamos unha subvención á Diputación que me parece que vai a conceder. Vai dirixida a ese festival? Si, solicitou ao Concello. O presuposto son, creo que son 35.000 e non sei se pedín de subvención o 90%. Bueno, de novo, en cada pleno, o dos sinais que están tiradas por aí. Si, hai que facer agora, empezarán 6 personas no PEL, Estamos falando de meses, estamos falando de casi medio ano, algunhas. Levamos máis de medio ano con unha persoa. Xa yo dixo sola. no anterior pleno que algunhas son de praia perigosa, etc. O sea, son sinais que levamos máis de 6 meses con unha outras sociedades que non se percibe. Si, perfectamente. Pois levamos máis de 6 meses con unha persona sola e non vamos preferindo. Fran, que dixetes no anterior pleno fai 2 meses, dixetes van empezar cada semana, as aldeas. E non pasaron pola porta. Non, na miña porta limpámoslo nós. Non, reconozco que pasaron por baixo, pero non por na nosa porta limpámoslo nós. Pero non é solamente, non digo por onde vivo eu, estou falando de Castro, de Dele, de Malla, de San Martiño, da Insua, o sea, por exemplo, no campo de San Vicente, as mesas que están detrás é que non se ven, que están ali, porque ao fin e ao cabo é unha área que está desaproveitada porque non se pode ir. Hai unhas mesas ali e tal, e, bueno, a xente vai cas familias, por rapaces e tal, a xogar ali ao campo e despois non teñen onde sentar, non? E dices, bueno,
Outra vez tamén o da limpeza dos camiños dos faros, Sí, que vamos a facelo pouco antes de que veñan. resulta que Facendo o camiño. Resulta que en revistas a nivel internacional está salindo e están vanagloriando dichosos camiños dos faros e que nós que o teñamos abandonado. No, pero, Estamos falando dun turismo Non estamos falando. Este ano nos avisaron turismo a de asociación. calidade, un turismo sostible, etc. O sea, que é unha cousa moi importante que debería de estar. Xa, este ano nos avisaron de cando iban a pasar pola zona, pola parte de Fisterra. Entón, nós non podemos limpar os camiños 2 veces nin 3, porque non é posible. Entón, eles a nos acercaron a data na que iban a pasar por Fisterra e vamos a hacer o camiño ben, que é agora en xullo. Eso por resto dos voces de que falamos un pouco todos os portavoces, creo que son prioridades e hai que levarlas a cabo. Bueno, e despois, saben cantas persoas hai no registro de mandantes de vivenda protegida? Porque non a pides por esa pidemo por No, eu sei. pidemo Público entre é que si sabe. Quero dicir con isto que o que se podría facer é un pouco alguna campaña ou que para que haxe, bueno, para que aumente a cifra nese sentido, non, de demandantes de vivenda protegida, porque se a nivel comarcal, se todos os concellos o fixeran, pois a hora de solicitar da Xunta, de propoñer a Xunta de que paga vivenda protegida, pois que polo menos que non conteste, non, é que non hai demandantes. Claro que hai, porque de feito hai un problema que xa non é solamente de Fisterra, é en toda a comarca, en todo o país, e entón, pois, o que temos é que meter un pouco má, por eso decía se sabíades cantas persoas había de demandantes de vivenda protegida. Dixería a min en solicitudes ninguna, Sí. pero que as hai seguramente. Claro. Pero poucas. Quero dicir que creo que o Eu non teño ninguna CEU solicitud, é o que máis ten e creo que non sei se son 10 ou 20, agora mesmo non recordo porque temos unha tabla con todos os concellos e neste caso por eso digo que, bueno, pois a mellor animar a xente que se paga aquel porque o que queremos é que bueno, é un tema serio e bueno, nada máis. Moi ben, pois moitas gracias a todos por asistir e remata aquí a sesión plenaria.